E tamén con empate a 2 goles rematou o Guijuelo Racing de Ferrol, e iso que o Racing ia gañando por 2-0 moi preto do final do partido. Os 2 goles marcados por Jorge Rodríguez. Sí, aparte nun campo moi difícil, un campo de dimensións reducidas, de erva sintética, moito calor seguramente hoxe en Guijuelo, polo tanto, unha vez que te pos diante do marcador, non é fácil quitarche o partido das mans. E a espiña que terá cravada o Racing, Rafa, é que non é a primeira vez que lle pasa. Na primeira xornada empatanlle no 94, noutro partido na casa marcanlle o gol definitivo cun penalti no 92, e hoxe, despois de ir gañando 0-2 ben avanzada a segunda metade, volvenlle a empatar. Sí, a verdade é que se está sufrindo prácticamente sempre no mesmo sitio, non? Ponse por diante no marcador e no treito final dos partidos sempre lle dan a volta aos equipos contrarios aos resultados. Eu creo que estas son dinámicas, que non atende a ninguna explicación lógica, polo menos desde o punto de vista futbolístico, que en calquera caso se pode pasar ao revés. Pois estamos a ver a xogada do definitivo empate a 2, así foron as cousas pros nosos representantes na segunda división B. Unha victoria, unha derrota, 2 empates, e ese Coruxo